A chuvia que caía a primeira hora non foi quen de disuadir os manifestantes que este sábado se concentraron nas inmediacións da mina de Sanfins. Con esta protesta cargada de simbolismo pretenden facer chegar a Xunta a súa reclamación para que revogue a autorización de vertidos de augas residuais procedentes da mina. Aguas de Galicia, sabedes que autorizou a vertedura das aguas subterráneas de metales pesados, de cadmio, cobre, zinc. Bueno, nos temos informes dun americano, Steven, que nos fixo un informe, que é un tío moi cualificado internacionalmente, que nos din que eso, se se verte e se explota industrialmente, é a ruína de toda a comarca. Temos a razón de que non podemos permitir ninguna clase de contaminación a nosa ría. Temos moito produto de primeira calidad, tanto no berberecho como no peixe, no mexillón, en todo isto, temos que cuidalo. Mais alo do carácter reivindicativo, a protesta converteuse nun acto lúdico, co enterro simbólico de peixes e mariscos da ría que desaparecerían por mor dos vertidos. Non queremos que siga descendendo o marisco, o berberecho, a ameixa, o resto de especies que forman parte das nosas rías, por ilos matando pouco a pouco e que non fajamos nada por impedilo. Cada día se nos insiste máis en que temos que coidar da alimentación. E eu pregúntome, con que estamos alimentando a ría? Con que estamos alimentando? Estamos alimentando con cadmio, estamos alimentando con cobre, estamos alimentando con zinc, con que estamos alimentando? Algo que hai campañas boas, hai campañas malas, pero a ría, o mar, os gallegos sempre nos dou de comer e dou nos traballo e dou nos cartos para vivir. Dende a plataforma insisten en que convocarán novas movilizacións en paralelo ao procedimento xudicial para seguir facendo presión e evitar un dano irreparable ao ecosistema. E ademais das accións xudiciais, esta é unha acción máis na que a ría demostra a súa oposición absoluta a que se comprometa o futuro da ría, dos miles de empregos que xera a ría, dos hábitats de importancia comunitaria que hai, do lugar de importancia comunitaria Esteiro do Tambre, e avisar á Xunta que non vamos deixar que ese vertido vaya adiante. Estas accións continuarán e non se permitirá que se comprometa o futuro da ría. A xornada de protesta rematou coa actuación musical do Grupo Baraunda e unha degustación de produtos do mar para poñer en valor a principal riqueza da ría.